Vou falar no meu mellor portiñol, que non sei se é así moito preciso, mas se ten alguma dúbida, só digan. E hoxe vou falar no meu nome, mas tamén de algunos outros investigadores que comigo traballan, tanto cá como na Universidade de Cádiz e outras universidades. Na verdade, aquí há 3 nomes, mas detrás há moitas máis persoas que están a facer estas investigações possíveis. Isto que vou mostrar hoxe, na verdade, é o resultado de un proxecto de 4 anos, de un proxecto europeo que acabou no ano pasado, en setembro, mas do qual ainda estamos a extraer moita información, que foi o proxecto Sustainolive, un proxecto que desenvolveu en 6 países do Mediterráneo, tanto norte como sul, tamén Marrocos, Tunisia, Portugal, España, Italia, Grecia. Mas eu vou mostrar aquí, eu vou falar un cadiño só dos resultados relativos a Portugal. Tamén há outros resultados que están publicados na web, ni nunha serie de outputs do proxecto en relación aos outros países e a situación comparativa, mas hoxe vou focar en Portugal e vou falar desta idea de sustentabilidade, que é sempre un palabro, ¿no? Como decimos en español, é unha palabra que pode ser manipulada, utilizada, adaptada ou até interpretada de formas moito diversas. Aquí se falou de sustentabilidade económica, social e ambiental. Sin as tres non é sustentabilidade. Por tanto, sustentabilidade non é que seja sustentabilidade financeira ou económica ou ambiental. É o equilibrio entre todas elas. Tá ben? E agronómica, naturalmente, que é fundamental. Eu vou focar tamén a miña palestriña un cadiño máis no campo que no lagar, si ben o proxecto ten tamén resultados interesantes do lagar, mas non foi tanto a miña tarefa. Como digo, eu estou sempre disponível para fornecer os contactos ou os datos, que son públicos, claro, relativos a outros aspectos, mas eu vou focar un cadiño no noso traballo de campo para medir esa sustentabilidade. E a situación, na verdade, todos sabemos que Portugal, si ben en termos globais, no caso do aceite, é un parceiro ou é un actor relativamente marginal, si ben os números totais comparados con España, ou mesmo até con Andalucía, ou con Puglia e outras regións ou países en común, europeos, é un actor crecente. É un actor que, está ben, non foi un actor principal, mas cada vez vai sendo máis. E isto é obvio desde unha perspectiva de productividade e de produção, que son coisas diferentes, ¿no? Tanto de eficiencia como de eficacia. Isto está moito claro cando vemos tanto a área total ocupada pelo olival en diferentes países, polo menos aqueles nos quais tiñamos foco no noso proxecto e outros proxectos que temos, mas, como vemos, Portugal realmente está a crescer. Está a crescer de forma quasi exponencial nos últimos 10, 15 anos, mas isto non é nada novo, isto sabemos. A verdade é que, históricamente, isto tamén é máis complexo. Cando se fala dunha invasão do olival, eu quasi río, ¿no? Porque só olhar un cadiño para atrás, nos reconstruímos a superficie do olival en Portugal nos últimos 100 anos. E se vemos lá no gráfico acima à esquerda, nos anos 50, 60 había máis superficie de olival en Portugal no total do que há agora mesmo. O que acontece é que a maior parte desse olival, naturalmente, era olival pequeno, familiar, de pequena exploración, situado nas beiras ou tras os montes, con outro tipo de sistema de produção. Mas esta idea de unha explosão do olival, sí, é unha explosão relativa, obviamente, nos últimos 10, 15 anos, en termos estatísticos puramente, ¿no? De crecimento de números, de superficie, e, por tanto, de superficie ocupada. O que si é obvio, cando vemos lá embaixo, á esquerda, é que o olival está a ser moito máis eficiente. Quer decir, con non tanta cuantidade de olival, estamos a producir moito máis aceite. Máis do que nunca se produce en Portugal. E vamos 100 anos para atrás. Isto ten unha serie de factores, claro, que son culturais, económicos, financeiros, etc. Mas a realidade é esta, a realidade complexa, é que mudou o foco, o centro de produção de aceite do olival, desde o norte-centro até o sul, o centro-sul.
E tamén mudou o modelo de olival. Aquí estamos a ver como aquela é unha reconstrução que nós fixemos de 1907, onde estaba o olival no Alentejo, e onde está, en 1990, 2012, agora já temos unha ampliação, que está até 2018, mas já temos até 2022, e vemos aí en vermello, en verde, o olival extensivo, o tradicional, e en vermello son os olivais intensivos e superintensivos, que son aqueles que están, claro, detrás deste pico de produción. E na verdade é que isto é moito positivo, mas non podemos enganarnos. Há unha serie de efectos, impactos, que son reais, que existen, que ten a ver con a cualidade das augas, con a cualidade do ar, con a aerosol dos solos, con a contaminación, con a simplificación, reestruturación da paisaxe, que ten impactos ambientais que son inegáveis, mas que tamén non son irreversibles ni son incombatíveis. Quer decir, non é unha realidade inasequível, é unha realidade que temos que intentar paliar e que temos que intentar medir, sobre todo. Eu sempre digo que eu, de alguma forma, eu sou cientista, entón eu intento medir a realidade, é o que me interesa, é saber coñecer a realidade a través de medidas objetivas. Entón, tamén casualmente, tamén sou agricultor, vivo nun olival, o meu pai era agrónomo, o meu avó era agricultor, o meu bisavó era agricultor, entón teño esa dupla vertente, mas mesmo así, a mí o que me interesa é observar a realidade e medirla. Entón non podemos andar con discursos, que é moito complicado, que ultrapasen a realidade temos que medirla. E a Fátima aquí falou das mudanzas climáticas, eu sei que há moita resistencia de alguna xente e há moita incerteza, mas a verdade é que há unha dinámica climática, e esa dinámica climática tamén temos que medirla, e há escenarios, e esos escenarios son probabilísticos, non son determinísticos, por tanto non determinan exactamente o que va a pasar, mas nos dan unha idea moito clara do que pode pasar. E temos que actuar na base desa realidade, porque nós estamos nun sector tamén que non estamos a planificar, e todos sabemos, dun ano para outro, estamos a planificar, e esta idea de sustentabilidade, a mí o que me interesa quasi máis de todo, é esa idea de perdurancia no tempo. Ok, queremos sistemas que sexan productivos no tempo ou queremos sistemas que amanhã vayan a esgotar os recursos dos quais dependen. Esa é a realidade. Entón, o clima está a mudar, temos cenários, sempre está a mudar, mas agora temos unha serie de factores que nos indican como está a mudar, cada vez temos modelos máis precisos, e esos escenarios, aquel da dereita, obviamente, un escenario catastrofista, que é o escenario máis pesimista do IPCC, mas aquel da esquerda é un escenario relativamente realista. E aquel é precipitação, vemos como é que vai disminuir aquela zona naranja oscura, son zonas con menos de 500 e até menos de 400 milímetros por ano. Entón, estamos a falar até o ano 2050, que é unha realidade que pode acontecer, mas temos outros factores, fertilidade dos solos, permeabilidade dos solos, como están, os puntos pretos, por certo, son onde están os olivais. Por tanto, podemos analizar como é que cada uno destes factores biofísicos determina ou condiciona a realidade, a nosa planificación geral do olival. Então, nós, claro, cada uno como agricultores temos preocupación pela nosa propia parcela, pela nosa propia exploración, e é lógico, mas tamén temos que actuar como sector de forma estratégica. Então, como sector, temos que coñecer unha realidade extra, digamos, que va máis alén da nosa propia exploración, que ten unha componente regional ou até nacional. E estes son factores que nos poden influenciar. Onde están os solos máis productivos, aqueles que son menos productivos, como é que van a modificar con a serie de intervenções técnicas que estamos. Isto é, digamos, unha caracterización geral a nivel regional para comprender onde é que se encontra o sector e como se encontra. E nós sabemos já perfectamente todos que há unha serie de medidas que, de facto, Portugal está moito avanzado relativamente a outros países na implementación desas medidas que nos axudan a manter esa sustentabilidade ou esa perdurancia, quasi podemos decir, do olival, pervivencia do olival futuro. Porque, como já digo, sustentabilidade é un termo que, como vou explicar agora, realmente pode ser quasi o que cualquier queira dizer. Então, tan manipulado que eu prefiro quasi falar de pervivencia, mas temos ideas de coberta vegetal e eu agora cada vez que volto a casa eu teño moita pena de ver moitas veces como están moitos os olivais na miña terra todos desnudos de coberta vegetal, dame mesmo pena, non?
Cá en Portugal, eso está un bocadinho superado. Há medidas de integração da pecuária, poda de árvores, fertilização orgânica, mantenimento de estruturas da paisagem, uso sustentável da água, naturalmente os solos, que son a chave. En fin, há moitas medidas que todos sabemos e que probablemente todos, ou quasi todos os que están aquí, ensaian de unha forma ou de outra. Todos, digamos, que somos conscientes que temos que mellorar esas prácticas. Por tanto, que sentido, se todos sabemos que existen prácticas que van a mellorar unha serie de indicadores, que sentido ten continuar a falar de prácticas e explorar esas prácticas? Na verdade, ten sentido porque nós precisamos incrementar a nosa eficiencia na implementación desas prácticas e saber como é que funcionan, como de eficientes son. E para eso, como digo, o único que podemos facer é medir. Medir no campo, medir no lagar e continuar a medir e ter series de datos máis completas, máis continuas, que nos den máis certeza, máis certidumbre aos nosos modelos. Nós o que fixemos neste proxecto, por exemplo, foi escoller na base dun inquérito que fixemos con moitísimos olivicultores por todo o Mediterráneo, penso que máis de 600 agricultores, olivicultores, escollimos unha serie de parcelas e explorações experimentais nas quais ensaiar diferentes medidas ligadas aos solos, ás aguas, ao lagar, etc. E en Portugal, de facto, como vemos aí esos puntiños, nos dan idea de onde están esas explorações, esas parcelas experimentais nesos 6 países que estivemos a ensaiar. E unha cosa importante, en Portugal teñamos, por exemplo, 25 parcelas en 15 explorações. E isto é interesante porque un dos factores que diferenciou moito o traballo en Portugal relativamente ao traballo en outros países, deste proxecto especificamente, é que nos encontramos moita máis diversidade mesmo dentro da mesma exploración. Quer dizer, hai moitas explorações ou moitas empresas que ten un olivar superintensivo, outro intensivo, con diferentes variedades, con diferentes tipos de solos, en diferentes localizacións, con diferentes prácticas. Entón, isto é interesante porque pudimos contrastar mesmo con as mesmas estrategias empresariais como en que diferentes modelos de olival obtemos diferentes resultados. En termos de solos, en termos de agua, en termos de biodiversidade, en termos de nutrientes, de carbono, etc. Então, esta é a localización aproximada desas 25 parcelas en 15 explorações, que son indicadoras de unha especie de matriz ou indicativas, nos quais temos, por un lado, o modelo de gestão, digamos, a densidade, disculpen, desde extensivo até superintensivo, e todos sabemos, por tanto, desde explorações con 100 árbores por hectárea tradicionais, con variedade extra, até superintensivo, quase con 2.000 árbores por hectárea e até máis, mas algunos desos olivais tradicionais eran geridos de forma convencional, ou fundamentalmente convencional, ou integrada, orgánica, ou biológica, disculpen, ou biodinámica. E o mesmo con os intensivos e superintensivos. Isto comezou já a facilitar-nos desmitificar esa idea de superintensivo como un monolítico. Nos temos experimentado con parceiros, estes son parceiros que colaboraban connosco, en olivais superintensivos ou intensivos, pelo menos, en régimen biodinámico, que son aqueles já un cadín super exigentes, con unha serie de restrições moito máis estrictas. Por tanto, esta idea isto nos dá alguma idea da biodiversidade, da diversidade agraria ou de gestão, de modelos de gestão agraria que existen nesta cultura. Vamos ver se consigo pasar. En cualquier caso, basicamente, como nós teñamos que medir sustentabilidade, existe esta idea dos servicios de ecosistema, que é basicamente unha idea útil para pôr no mercado aqueles outros funções que os sistemas agrarios son capaces de fornecer alén da propia produção de alimentos, que sempre vai ser a fundamental, sempre vai ser a esencial. Mas os sistemas agrarios son capaces de secuestrar carbono, regular ciclos, manter os solos, manter a biodiversidade, funcionalidades moito diversas. Ten naturalmente unha serie de funcionalidades sociais, etc., culturais, ligadas á paisagem, etc. E nós queríamos analizar quais desos servicios ecosistémicos eran capaces de ser fornecidos pelo olival. Non sei se devo apuntar aquí, sí.
E entón comenzamos a diseñar unha serie de experimentos para implementar nesos olivais. Por exemplo, isto é a implementación de unha serie de armadillas ou parcelas de control da erosão, para medir en campo, porque, claro, nós estamos todos acostumados a ver os resultados, aqueles que traballamos con solos, e eu, fundamentalmente, traballei moito tempo con solos, da aplicación de modelos moito gerais, aquela Usley, Rusley, Musley e tal. E aquilo dá resultados que moitas veces non son realistas, non están facilitados para as escalas nas quais se produce a gestão da exploração, da parcela, etc. Então, nós comenzamos a medir en campo e temos esas pequenas trampas de sedimentos, de captura de sedimentos, nos quais, depois dun evento, de unha serie de un período de máis ou menos uvas, somos capaces de analizar ou de capturar cuántos sedimentos é que unha pequena vacía, unha microvacía, a diferentes escalas, captura con diferentes sistemas productivos e como eso se produce de forma diferenciada a diferentes escalas. Temos diferentes tamaños de parcelas. Isto é un exemplo, a ver se aquí pasa. Sí. E temos já resultados de 4 anos consecutivos, por tanto, con unha certa diversidade climática ou atmosférica, con un crecimento diferenciado das árbores, con unhas prácticas agronómicas máis ou menos diversas ou heterogéneas ao longo deses anos. Temos unha serie de estatísticas, de resultados, tanto da quantidade de sedimentos que saen da parcela a través da erosão, como da composición dos sedimentos, quais son os nutrientes que están a sair con esos sedimentos, qual é a quantidade de materia orgánica que está a sair con esos sedimentos, etc. etc. Por tanto, son datos empíricos que nos ayudan a complementar esos datos de modelos, ¿no? Aquí. E outra cosa que estamos a facer é intentando relacionar, ou temos feito é relacionar esas dinámicas sedimentares, por exemplo, con stocks de carbono. E já temos cuantificado e medido en campo tanto quanto sai do sistema en diferentes olivais como quanto entra. Isto tamén é empírico e ten a ver non só, claro, con a erosão dos solos, mas con a fertilización, con o consumo de combustíveis fósseis dentro da exploración, con a respiración vegetal, con etc. etc. Ok? Con a fertirrigación e temos os balanzos de carbono experimentais de cada unha destas parcelas. Vamos ver. En paralelo, temos outra serie de proxectos nos quais estamos, aquí algunos colegas que traballan máis en eles, mas nos quais estamos nesas mismas parcelas a medir os impactos, os efeitos potenciais de unha serie de medidas paliadoras de cualidade do sistema productivo. ¿No? Entón, estamos a aplicar mulching, biochar, unha combinación de ambos, o biochar, e ver como é que afectan tamén esta dinámica sedimentar, esta dinámica de carbono e esta dinámica de nutrientes. Estamos a ter, estes proxectos son máis recentes, son quasi un spin-off ou unha continuación disculpen, do propio Sustainolive, mas já temos algunos resultados de 1 ou 2 anos nos quais estamos a ter, aquí podemos ver, basicamente, os resultados, os balanzos entre sin e con diferentes tratamentos de mulching e biochar dos efeitos das saídas e entradas do carbono no sistema e a través da precipitación e da respiración. E estamos a comparar tamén, neste caso, olival con outros sistemas productivos, con montado e con viña. Okay? Estes son só exemplos do tipo de medição que facemos en campo. Mas, além de medição, tamén facemos modelos. Temos criados modelos de ciclos de nutrientes, de ciclos de carbono e de impactos potenciais en base a consumos e insumos de diferentes agroquímicos na saúde dos produtores, na saúde dos consumidores, etc. etc. Por tanto, há moitos modelos que entran dese gran umbrelo que é a sustentabilidade. ¿No? Pragas, temos analizado, non só analizamos solos, mas analizamos pragas, luta integrada de pragas, estivemos a facer experimentos de exclusão con morcegos, con aves, con diferentes animais, para ver como tiñan impacto en diferentes pragas e isto tamén está a ser publicado. Agora, no fin, vou falar un cadiño deso das publicações, porque son moito chato
para os agricultores, nos publicamos artigos científicos que só nos sirven a nosotros, que só leen outros cientistas, e, na verdade, nós non estamos a traballar para nós, estamos a traballar para o sector público ou para... E eso incluye, naturalmente, sobre todo, aos agricultores. Por tanto, onde que están os resultados de todo isto? Depois diré. Mas há outros moitos modelos dentro desta idea de sustentabilidade que nos tivemos a ensayar, a medir e tamén a modelizar. Isto, por exemplo, son o que se chama o metabolismo socioecolóxico, que é basicamente unha forma de medir os inputs e os outputs e transformar en diñeiro. É basicamente eso, é transformar ciclos de energía e nutrientes en un factor financeiro, no fin, quanto costa, quanto deficiente en termos de euros é para o produtor un modelo de gestão e de produção e outro. E aquí temos comparado, por exemplo, diferentes impactos potenciais de diferentes modelos de gestão de exploração en termos de saúde, de ecotoxicidade, de acidificação, etc., etc., e depois todo isso transformamos en un medidor de eficiencia, comparando España, Portugal e os outros países. Como digo, son resultados moito detallados, mas isto é só para indicar que realmente, cando se fala de sustentabilidade, é un termo tan complexo que o medimos moitísimos parámetros ou esa idea fica esvaciada. É un conceito que ten que ser cheio de datos. Sin moitos datos, aquelo é só un discurso. Okay? Estou a sinalar sempre aí e aquí. Máis medidas, por exemplo, isto ten a ver con esta idea de metabolismo social e diagramas de análisis energéticos que mide os inputs e os outputs en termos de biomasa de cada unha das explorações e como deficiente en termos de biomasa aproveitada e non aproveitada son cada un desos sistemas de exploración. No fin, o que temos son indicadores complexos juntamos todos estes datos e temos unha serie de indicadores complexos de sustentabilidade ligados a cada uno desos sistemas, servizos ecosistémicos. ¿No? Temos medidas como coberto vegetal, mantenimento de estruturas de paisaxe, temos o gado, a fertilización orgánica, a idade, a existencia de figuras de protección do paisaxe, a natureza, en fin, unha serie de factores e cada uno deles contribuye a partir desas medições que temos feito en cada uno dos olivais que ten ou non ten cada uno desos factores positivamente ou non a fornecimento potencial de cada uno desos servizos ecosistémicos. E o que temos no fin é unha fórmula moito simple que suma para cada parcela, para cada olival, realmente quanto contribuye potencialmente a partir das prácticas reais e das medições dos efeitos desas prácticas a ese medidor complexo de sustentabilidade. Okay? E iso, como digo, aplicamos para as 25 parcelas nas 15 explorações que tiñamos no proxecto. E o que temos, por exemplo, estas son as medições finais do indicador de sustentabilidade para as parcelas que nós chamábamos con prácticas convencionais, ou nos determinamos que ten prácticas convencionais, son, non sei, intensivos, integrados, absolutamente con unha gestão tecnológica normal, habitual, estándar, tal, ou tradicionais sin fertilización orgánica ou extensivos, tal. Estes son 15 delos e, como vemos, ten un indicador final no baixo de sustentabilidade complexo que está en torno de entre 15 e 20. Okay? É un número, digamos, relativo, non a un máximo, mas non é un número absoluto. Vamos a ver se pasa. Aquí, estes son aqueles olivais ou aquelas parcelas alternativas, un intensivo en biodinámico, un tradicional en orgánico con gado tal que aplica fertilización orgánica. Ok, quais son os indicadores? Tamén non son, algunos deles son un cadiño máis baixos, están por embaixo de 15, en torno a 10, 13, algunos son máis altos. Por tanto, o que vemos é que há unha enorme diversidade. Cando medimos, na verdade, no campo, esos indicadores, non há unha correlación directa entre o modelo geral e ese indicador de sustentabilidade. E isto adiciona moita complexidade ao asunto. Ok? Se vemos todos de facto en conjunto... Ui, disculpe. Isto vou ter que... Ok, parar.
vemos que há unha serie de parcelas, por exemplo, en convencional, que ten un pico de indicador de sustentabilidade, que a la dereita en verde é unha parcela convencional cuyo resultado dos nosos indicadores de sustentabilidade é elevadísima. Que aconteceu ali? Pois cando tivemos aquelo, digo, ok, o que ten que acontecido para sobresair tanto dos outros? Por tanto, vemos que a meia, digamos, o estándar, varía un cadiño aqueles que ten prácticas alternativas na esquerda, son, en geral, un cadiño máis elevados, os indicadores complexos de sustentabilidade, mas, sobre todo, aquí há un outlier, non? Há unha extrañeza estadística. Entón, fixemos unha serie de testes estadísticos, análisis de componentes principais, clústeres, etcétera, nos quais non vou entrar, mas, basicamente, o que se trataba de saber é que tipo de explorações existen, non en base a intensivo versus superintensivo, versus extensivo, versus convencional, non, en base aos resultados destes indicadores de sustentabilidade. Porque estes indicadores é que nos poden dar a diferenciación. E obtemos unha clasificación un cadín diferente. Aquelas parcelas que ten integración de gado e non aplican produtos de protección, outros que ten elementos da paisaxe e tal, ten unha serie de... Por tanto, agregamos as parcelas na base das prácticas reais que existen en cada unha delas, e non só desa sobresimplificación de idea de extensivo versus superintensivo, biológico versus integrado. Okay? Que prácticas concretas, específicas, en cada unha delas, e iso sí que nos dá unha dica moito máis clara das tipoloxías, dos indicadores de sustentabilidade, resultados de sustentabilidade. Por tanto, en resumo, como resultado de todo isto, a sustentabilidade, ese palabra, non? Que todos utilizamos e que cada uno, incluído eu, manipulamos de alguma forma para asociar os nosos objetivos, os nosos intereses. Ok, esa sustentabilidade, cando é medida, en termos reais, é unha variable relativa. Ok? Depende da localización, depende das prácticas específicas, depende dos factores biofísicos, naturais, culturais, etc. Mas é moito complexa, ok? E depende de prácticas concretas. Por tanto, esta idea de o extensivo, tradicional, o até biodinámico, é sustentável, outro non? Non. Prácticas e resultados específicos. Se non medimos, non sabemos o que é sustentável. Obviamente, temos que adaptar esas prácticas ás condicións concretas específicas de cada olivar. Outra, indicadores frecuentes de sustentabilidade, por exemplo, a pegada de carbono, a capacidade de captura de carbono, o de CO2 que nós temos medido en cada uno desos olivais, é favorável en campo. Depois temos que ver o balance global, porque tamén fixemos un análisis de ciclo de vida. Mas en campo é favorável en algúns olivais superintensivos, por exemplo, con algunhas prácticas concretas, pelo menos un mínimo de vegetación en freixos, etc., que en outros modos de produção que tradicionalmente son considerados máis sustentáveis. Por qué? Porque há máis biomasa fora, non há outra. Entón, se há máis biomasa e non somos capaces de atribuir un carbono, unha cuantía de carbono a esa biomasa, non somos capaces, mas isto depende das prácticas específicas. Naturalmente, temos a respiración, mas, en geral, temos que desmitificar esta idea de unir un modelo a un resultado. Neste contexto, o que precisamos é unha clasificación real se queremos medir sustentabilidade e se queremos financiar a través dos programas públicos. Todos sabemos, há moito diñeiro público investido en agricultura. Un X% da PAC enorme, sabe todo, non sei exactamente cual, mas a PAC é un X% enorme do orzamento público europeo, todos sabemos o que é, e há unha preocupación social lógica, e como se viu na pandemia, e ben se viu, pero o sector agrícola, mesmo quanto somos 4 ou 5% da populación, non sei menos, e mesmo así é un sector xa. Mas todos falamos de sustentabilidade, non, mas non temos unha tipoloxía de olival empírica ou de outras culturas medidas na base de indicadores objetivos, reais, que podamos continuar e que podamos ir mellorando as prácticas. E nunca van a estar fixados, van a ser sempre sujetos a cuestionamento e a incremento.
Temos já, en cualquier caso, ferramentas para facilitar a ligação dessas prácticas com políticas e com financiamento. Pagos por servicios ambientais, pagos por mercados de carbono, pagamentos por resultados. Todos podemos aquí discutir ideológicamente se aquilo ten que ser máis intervenção do Estado, máis iniciativa particular. Non interesa, eso son ideoloxías. O que interesa é que nós, a partir de aí, podemos diseñar, eso é a política. O que temos é que nós facilitar que todas esas ferramentas, algunas das quais son máis adecuadas a determinadas liñas ideológicas máis favoráveis ao mercado, outras máis ao Estado, mas temos as ferramentas, vamos a utilizalas. Okay? Eu sei, por exemplo, eu antes de vir para cá estive moitos anos a vivir na Escocia e unas das diferencias que notei é que lá os agricultores, en geral, en Escocia é unha estrutura da propiedade un cadín peculiar, aqueles estates, que son explorações enormes, multifuncionais, mas basicamente de zona de pouca productividade, ¿no? Son zonas de montaña, con turbeiras, con sols con moito carbono, ten gado, ten caza, ten hidroeléctricas, mas están moito diversificados. E o que aprendí con aqueles propietarios é que eles están moito abertos a procurar novas fontes de financiamento. Por qué? Porque eles están moito constrangidos, claro. Eles saben que, en termos de produção agraria, de productividade agraria, ao que eles chaman Land Capability for Agriculture, as zonas de, digamos, o que serían as nosas zonas de maior productividade agrícola, non me lembro como se chama, mas aquí hai unha figura jurídica en Portugal tamén, non? E o resto é prácticamente produção marginal. Mas, mesmo así, por esa costume, eles están moito habituados a procurar novas formas, novos mercados, novas ideas, novos mecanismos, para valorizar aquilo que ten. Que ten carbono? Então vamos valorizar. Que ten biodiversidade? Vamos valorizar. Quais instrumentos de mercado temos? Ok, en cualquier caso, isto é todo provisorio. Nós podemos medir e sempre vamos a ter resultados sorprendentes, mas debemos continuar a medir e temos que ter protocolos. E nós moito agradecemos a contribuição ou a ajuda dos agricultores con os quais nós traballamos, sin os quais non sería posible obter resultados científicos nenhumos, e que son os destinatarios finais de todo isto. Nós non estamos a traballar para construir unha teoría, estamos a traballar para encontrar soluções. Okay? Mas temos que continuar a poder medir. Mas, mesmo así, precisamos de moitos cambios de mentalidade. Esa idea que eu decía de os agricultores escoceses ou moitos outros do centro de Europa que saben perfeitamente que a súa produção agrícola é limitada, eles son capaces de adaptarse a novas formas de crear rendimento para as súas explorações. Nós tamén temos que ser e temos que aceitar os datos como ven. Se temos un risco de desertificação, temos que actuar. Non unha base de principio de precaução, é un principio conservador, quase. Non é nada revolucionario, mas é unha verdade. Okay? E temos que colaborar máis. Nós somos os produtores, os agricultores, a academia, a administración pública, as asociações. Debíamos ser, neste proxecto, por exemplo, nós éramos o único parceiro académico de Portugal, mas estaba CEPAL, estaba Esporao, había unha serie de produtores e todos os produtores que colaboraron connosco. Como resultado desto, o que temos producido, que está disponível na web do proxecto, son unha serie de recomendacións prácticas para a mellora das prácticas sustentáveis no olival, en forma, este da izquierda está en español, mas eu acho que está traducido tamén ao portugués, está en inglés, en árabe, non sei. E temos estas manual de boas prácticas, poden descargar, poden ver, poden discutir connosco. Temos unha serie de fichas simples para cada uno destes procesos, como se mide o balance do carbono nun olival, como analizar a productividade final do olival, dun olival específico. Son fichas moito simples para orientar, ajudar a orientar aos produtores en cada unha destes aspectos fundamentais. Que son estas prácticas sustentáveis? Quais son? Como poden ser implementadas? E tamén como comunicar, non só a outros aspectos máis sociais. Como melloramos a nosa comunicación interna para aplicar ensaios destas prácticas en conjunto, que non sexan só un caso isolado,
En fin, todas, eu acho que há en torno a 60 fichas, unha coisa así, que están lá disponíveis en diferentes idiomas. Tamén há un libro que ya está, hai algunos autores aquí que estaban ansiosos por saber cando ia a sair, mas este libro va a sair agora en xuño, ya está, e está lá publicitado, un libro con os resultados do proxecto, mas non só, en 6 países, de Springer, de Nature, sobre os paisaxes do olival, ten aspectos de todo tipo, desde a historia do olival en España, até métodos de fertirrigação, até máis innovadores, aspectos máis técnicos, mellores no lagar, en fin, un cadiño de todo. Como digo, yo aquí falei fundamentalmente de campo, porque yo traballo fundamentalmente en campo, yo traballo en aspectos máis de ecoloxía, agroecoloxía, ecoloxía de campo e agronomía, mas há moitos aspectos tamén ligados ao lagar, a produción de aceite, que están no libro e no proxecto, e poden descargar. Há artigos que só lemos os cientistas, por tanto, esta é a realidade, os artigos só sirven para inflar noso ego e para lernos, e depois, se callar, para ensinar, para ensinar a miña mãe, fica así un cadinho orgullosa, mas isto realmente os agricultores eu sei que ni len, porque é técnico, é un lenguaxe con moitas citas. Entón, o que intentamos evitar eso, e tamén temos todas esas fichas e todas esas prácticas, e naturalmente sempre estamos disponíveis. E aquí, como digo, estou a dar 3 nomes, porque eu estive un cadiño a coordinar o proxecto e estou a coordinar outros, o meu colega Sergio Prats, que é máis dos solos, e o José Herrera, que é máis das pragas e luta integrada e tal. Mas há moitos outros no proxecto que poden encontrar aí e poden contactar connosco. Eu acho que ultrapasei o tempo, probablemente. Ni me di, mas agradezo a todos, probablemente moito, e peço disculpas desde xa. E, isto é todo. Cualquier coisa, ya ten aí o meu contacto, ten os datos do proxecto. Como digo, a nosa intención en este e outros proxectos é que vocês posan todos descargar a información, revisar a información e discutir a información connosco. Non se trata de producir só ese libro, que, como digo, va a ficar lá moito bonito para o meu currículum, mas quen compra ese libro? O que queremos é que aquilo teña alguma aplicación práctica. Entón, obrigado a todos pola paciencia. Estamos no siguiente, ¿no?